unha moción injusta, inoportuna e indignante, porque non obedece a construir unha alternativa de goberno para mellorar esta cidade. É un auténtico golpe de Estado municipal, algo que nunca se viu na historia de Lugo, que haxa unha tránsfuga que este vendendo os veciños e veciñas da nosa cidade, pero non só iso, a un partido popular que se atreve a mercadear cunha tránsfuga para intentarse facer co goberno de Lugo a toda costa. É un auténtico escándalo democrático. A vista do resultado da votación, prospera, polo tanto, a moción de censura contra o alcalde don Miguel Fernández Méndez por 13 votos a favor e, polo tanto, queda proclamada a alcaldesa doña María Elena Candia López. Quere facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Sí, xuro.